O futuro é hoxe, un espazo de radio con Modepen. Trabajamos muchos años ahorrando el tanto por ciento para llegar al retiro sin penas ni sufrimientos. Nunca nos sobraba nada, siempre... Tal e como avanzaba hai uns minutos, abrimos aquí un novo programa O futuro é hoxe, como de PEN. Están xa con nos Alfredo Hernández. Bo día, Alfredo. Hola, que hai? Bon día. Tamén está Eloi Delgado. Bo día, Eloi. Hola, bons días. E Manuel Martínez Tato. Bo día, Tato. Día. Hoxe imos a falar en termos xerais, tamén o presentaba eu hai uns minutos, da perda de dereitos pois nas pensións, non? No avance da historia, por así decirlo, ¿no? Hombre, yo un poco titularía el programa de hoy Cronología de 10 años en la reforma de las pensiones, un giro de 180 grados. Es bueno, lo que ha habido, ¿no? Ben. Entonces, comezamos polo principio. Entón, aquí hai unha pregunta que eu subliñei porque Alfredo, Tato e Eloi pois trouxeron toda a información. Que vai a pasar? Que vai a pasar coas pensións do baby boom? Creo que esa pregunta está no aire de moitísimas persoas e, bueno, sobre todo con esa consecución da historia, non? Do que leva pasado. Que escenario hai? Yo un poco tocaría el tema porque, vamos a ver, ¿cómo me explico? Non é fácil, No sé lo que quiero decir, non é fácil. El tema es cuando la reforma, cuando empezó Rajoy a congelar las pensiones y puso 0,25, entonces nace este movimiento que nace concretamente aquí en Tui, o sea, el movimiento pensionista en Galicia nace aquí en Tui, después ya se fue montando en todo el resto de Galicia, ¿no? Y hubo una reacción masiva. Yo en esa época no estaba aquí, quiero decir, no estaba en el movimiento, aún no me había jubilado, pero sí lo sé porque entré un par de años después y por mis compañeros, ¿no? Y gracias a que salimos todos a la calle, o salieron a la calle, se pudo parar, como después iremos entrando en detalle, porque el 0,25 de congelación de las pensiones, pues ya me contarás tú a mí, conforme está subiendo el nivel de vida y como la inflación que hay, vamos, eso era la ruina para todos los pensionistas, ¿no? Entonces un poco nace de ahí, y a partir de ahí pues empezaron una serie de reformas que nosotros, el movimiento, pues ha ido plantando cara y hemos conseguido algunas cosas. Pero claro, ¿cuál es el problema? La gente está adormecida, está en casa. Si no salimos a la calle y no salimos a protestar, pues el futuro que nos espera de todo esto nos van a explicar ahora el compañero Eloi y el compañero Manolo. Bueno, pois entón aí está no centro varias patas, non? Movemento da cidadanía, reformas, avance político, decisións políticas. Eloi, bueno, que hai que abordar neste punto? Bueno, como ben dicía Alfredo, ti preguntas, a pregunta tiña que facela, desde logo, xa non tanto o movimento dos que ahora mesmo somos pensionistas, sino os que tiñan que estar integrados no movimento pouco a pouco e mirar o futuro desde a visión que nós lle ofrecemos e dos decretos que van saindo, porque o que nós lle digamos moitas veces parece ser que nós predicamos co exemplo e aparte ca experiencia. Si faz unha lectura rápida pensando en que é o que ven a continuación, nos últimos anos inmediatos non hai nada, te podías xubilar aos 65 anos. ¿Está aí? En este pouco tempo, agora pasamos dos 65 a 66 con 8 meses. A cambio de que teñas cotizado un mínimo de anos. E que explicaremos depois se hai ocasión, pasamos de tomar como referencia os últimos 15 anos cotizados a 25, están aí xa 27. E o futuro está aí, que temos comentado moitas veces, e vai un pouco dirixido aos que veñen atrás, ou vides atrás, e que vai ser prácticamente toda a vida laboral. Eso supón que o que vas conseguindo
a través de que che vayan subindo o IPC. Por certo, que hai que pelealo todos os anos, é dicir, non está consolidado aínda, que é outra batalla que temos que ganar. Cho van a restar cando tomen a base de cotización. E nós peleamos para que isto non fose así, e de momento fomos mantendo, porque xa pretendían que fose toda a vida laboral, hai nada. Cando se fixo o Pacto de Toledo, se deixou, pasou a 25, e agora van pretender, ese a quen lle vai afectar é os que vides detrás, a xente que ven detrás. Visto eso, se agora mesmo a edade de xubilación para, si tes que ter 38 anos e 3 meses de cotizados para poder, ao chegar a esa edad, poder cobrar o 100%, o que che corresponda da túa cotización. Ahora mesmo se aplican unhas, tendo esa edad, e incluso tendo esa, si te queres, porque saliu agora esta semana unha reforma da reforma, cada ano se vai facendo, cada vez vades a ter unha reforma novedades. Cando se quer o coeficiente de jubilación anticipada, porque se está dicindo é que xa se poden marchar con 62 anos. Eso é unha mentira, é dicir, cuidado, leed a letra pequena e antes id aos sindicatos e o tedes que debería de ter e que vos informen, colled a vosa vida laboral, porque pode levar moito disgustos. É dicir, non é eso que se dice, é máis complicado. Eso afecta aos que veñen agora atrás. Claro. Si tes os 38 anos e 6 meses, pero te queres ir, por exemplo, porque te deixan, sí, efectivamente, en vez dos 66 ou 62. 4 anos antes, excepto que sea un contrato relevo, que son moi limitados os que se van a dar, porque son unhas grandes empresas, e iso van a ser excepcións, vai haber moi pouca xente, te podes ir 4 anos antes. Pero recorte do 30%. Tens que facer números. Claro. Se ibas a cobrar 1.600, resta o 30% e che sale. Eu non che vou facer as contas, facei as vos. Se te queres ir 3 anos antes, o 22,5. E se te queres ir 2 anos antes, pois un 15%. É dicir, ou esperas. Por lo tanto, isto se conseguiu e se vende en esta como un logro para aqueles que, por agotamiento, teñan, que non son tantos, 38 ou máis anos cotizados. E, lóxicamente, se os teñen, están nesa edad. Entón, lle venden isto, cuidado co que vos venden. Eu digo vos que cuidado co que vos venden. Entón, hai que traballar hasta o final. E, mesmo así, a xubilación vai ser moi xusta. A isto tedes que sumar que os organismos que se chaman independientes, saliu un informe, ahora virá Javier, o compañeiro Pamallo, para falar desto, pois tratan de palialo, dicíndovos que si nos equivocamos antes del 2000 y ya en 5 años se acababan los fondos de pensión, el fondo de las pensiones y no sé qué, no es cierto, es más, da positivo, de momento se mantienen, pero es mejor que vayáis pensando en los planes de pensiones privados. Este último apunte que vou facer eu, que si para compensar, por eso vos digo, nos defendemos e nacemos para defender o plan de pensións público. E agora se demostra que a actual crisis, 15 días, os aranceles e patatín e patatán, os que máis sufriron e os que máis daño lle causou foi os plans de pensións privados en todos os países, incluído España, que son moi limitados. Entendes? É dicir, de repente, o que pensaba que tiña un capital de 100.000, como a maioría xogan cos fondos dos futuros pensionistas en capital de riesgo, agora mesmo, pois pode ter 30.000. E se lle toca jubilarse, pois va a llevar unha sorpresa, pero vamos, que non te quero contar. Claro. E o futuro non é nada halagüeño, polo tanto, entre que os sueldos son baixos, entre que se non cotizas por todo o que traballas, co sueldo baixo non podes ter un plan de pensións. E se depois de 30 anos xuntas 15.000 euros e o deixas para cobrar de forma repartida, durante 10 anos podes cobrar 100 euros máis, e acabouse.
Por lo tanto, o futuro é ese, así. A grandes pinceladas hai que estar unidos, hai que mentalizarse de que as pensións non só son viables, xa nos las vendían que se iban en 3 ou 4 ocasións, e cada vez que salga un informe destes desconfiai, porque quen o elabora é los mandados de el gran capital, la banca e algún organismo que outro que non debería, pero está aí metido. Por lo tanto, unión, pelea e información. Y auditoría, que aún está pendiente. Eso tocará también, porque nos siguen debiendo, vamos, alucina, que un informe de estos, que es, digamos que independiente, acaba de admitir, diciendo que, bueno, lo que se dice no es cierto, que hay que volver a los fondos privados. Y nosotros reclamábamos en torno a 100.000 millones que nos llevaron de la hucha. Y uno de los informes dice, está entre 180 y un informe todavía más independiente dice que son casi 500.000, no 100.000 millones de euros, que se fueron llevando que no depositaron en nuestra hucha. Por lo tanto, pensiones públicas que son posibles, son viables, y hay que pelear por ellas, nada más. Más el sablazo que dio Rajoy para salvar eso, a la banca, que dijo que lo devolvería. Pero a ellos... pero claro, estamos en casa. Claro. A noso futuro non... A ver, todo parece que vai a ir mal, vale? Claro. En todos os aspectos. Ademais, a situación internacional é moi complicada. Claro. Me gustou moito que comentaras, Eloi, a situación dos plans de pensión privados con toda a situación económica que está tendo lugar no mundo. Claro. Pouco se está falando diso. No interesa. Se falará mellor posiblemente da un programa máis que nada porque cada semana que pase se vai desarrollar con máis virulencia, vai haber máis información veraz, porque se está ocultando a información. E os datos que estamos dando aquí son datos reales, é dicir, hai algún fondo dos poucos que hai, que son da banca, da maioría das entidades bancarias e privadas, que prácticamente xa estaban en números vermellos, é dicir, e agora este trancazo deixous, se agora mismo se quere jubilar algún que tiña un pequeno fondo de pensión salir, vai levar unha sorpresa enorme, pode non cobrar nada. E isto extrapolas a países que viven prácticamente a pensión, depende do seu fondo de pensión. Claro, de cada un, claro. Por eso nos defendemos o público. E vos decimos, defendei o público que é posible, é viable, e o demostramos, ademais, está demostrado. Es que es así. Claro. Tato, estás mirando un punto fixo, pensando, bueno, a Tato sempre lle chaman por teléfono cando está aquí no programa. Está me deixando abrallado. Bueno, seguindo un pouco a conversa de Eloi, que é o final do que temos que falar, porque tampouco dá para moito máis isto, non? Pero antes quero facer unha reflexión ou un recordatorio, que xa se falou moitas veces, por que naceu o movimento de pensionistas. Moi breve. Adiante, sí. Cando a ministra Abáñez, non, sacou o decreto e mandounos unha carta de que estaba orgullosa de que nos iba a subir o 0,5% nas pensións, pois mellor que se pegara un tiro, porque aquí non se viu pola culata, non? Pois cando nos cabreamos, o sea, cabreuse a sociedade en general, non? Porque ese movimento naqueles anos no 17 e 18 foi abrallante, porque estamos falando de concentracións no País Vasco, en Bilbao, de 300-400.000 personas. En Madrid, 300-250.000. Barcelona, Valencia, tal. Aquí non, Aquí non, dos autobuses, podendo ser dos pequenos, dos de 30 plazas, e xa está. Pero estamos onde estamos. Entón, eso que se conseguiu con ese movimento, pois, si facemos historia, si vemos as datas dos firme, nese ano, no 2017, o sueldo base era de 470 euros, quero recordar, máis ou menos, non chegaba aos 500. Sí. Oxe está nos 1180, non fai tantos anos, Unha suba en esos anos tan brutal, as axudas sociales pasaron de 400, 350 a 600, 700 as axudas sociales. Eso conseguiuse con movimento, non porque o goberno sean cojonudos e espléndidos e la leche. Vou fazer un recordatorio breve. Sí. A Caixa de Pensións. A Caixa de Pensións tiña no ano
2016 tiña 66.000 millóns de reservas. Que podía ter 4 veces máis. E vou dicir por qué. Porque do diñeiro dos pensionistas se pagaban todas as axudas sociales. Todas. Que no correspondían. Que non. Se pagaban para carreteras, se extraía diñeiro de aí para carreteras, non se sabe os miles de millóns que estafaron os gobernos correspondientes de cada época de o patrimonio dos traballadores. Eso foi unha realidade. Por eso, eu xa dixen aquí fai 4 ou 5 anos, hai unha estimación de fai 4 anos, que quero recordar, de un organismo independente de economistas que fixeron un estudio e estiman alrededor dos 500.000 millóns de deuda que leva o Estado á Caixa de Compensación. Alrededor dos 500.000 millóns. Claro, evidentemente, Facenda fala de 120, 130, pero é igual que nas manifestacións. ¿Sí? O que organiza di 300.000, sí, claro, todo depende. 20.000. Entonces, bueno, todo depende de quen mira a realidade. Iso pasa con que a deuda é brutal e por eso non queren facer a auditoría. Ni na van a facer. Non a van a facer porque automáticamente no momento que debata no Parlamento a auditoría, o acordo é pagar a deuda. O sea, eso nunha democracia non se discute. Pagar a deuda. Claro. Repoñer 200 ou 300.000 millóns ou que corresponda logo máis de 100.000, sí, non é tan fácil. E ademais non é só pagarlo, senón reconocer o Estado de que nos estuvo roubando. Logo temos o tema, o sea, na situación sociopolítica actual, complicada, moi complicada. Claro, tan complicada que non sabemos o que vai a ocurrir. Pode ocurrir calquer cousa. Home, iso sempre, teño que dicir. O ser humano ten que convivir coa incertidume sempre. Pero en canto, por exemplo, a xente que está hoxe en activo traballando, sí, que acaba de empezar ou quedanlle 1 ou 2 anos para a jubilación, os que lle queden 1 ou 2 anos para a jubilación, voulle dar unha mala noticia que debían saber, pero non a saben. No. Ahora mesmo, no 2008 eran a base reguladora eran 8 anos. No 2008 no Pacto de Toledo acordaron de no 2022 pasala a 15 anos. No 2012 outro acordo é para que no 2022 serían 25 anos. E iba subindo un ano cada ano. O sea, 16, 17, hasta no 2022 os 25 anos. Isto foi antes. Pois agora, no 2027, van a ser 29 anos. A base reguladora, con 2 de carencia, o que 2 que máis perjudican ao traballador. Evidentemente son 2 primeiros anos, pero ao final xa se quedan 27 anos, xa son 27 anos. Sí. Eso, cando faz medias de o máximo e o mínimo, 2 anos... Son 2 anos. Son moitos anos. Sí. A hora de facer a media son moitos anos. Pero se están falando que o van a facer. No 2030 queren chegar aos 30 anos ou xa a toda a vida laboral. O sea, que o máis seguro é que vayan a toda a vida laboral. E iso coa situación que está é moi fácil. Non dá, xa está. É moi fácil. E se iso lle pos que no suposto de que se convocara unha gran concentración a nivel nacional, que se teñen convocada moitas, pois a xente non existe, pois eso xa é irreversible. Eso xa é irreversible. Entonces, la cosa non está nada clara. Non me digas. A ver, como conclusión de toda esta conversa... Dime, Tato. No. Vamos a ver, digo que non está nada clara por a situación. Claro. As novas generacións, os nosos fillos, os meus fillos, fillos de outros, están nunha actitud pasiva. O sea, nós teñamos unha creencia que, pois, por as razóns sociopolíticas, pois, fomos á escuela malamente, tal e cual, traballamos, e cada un foi arranxando a vida, pero este país subímoslo. Fixemos folgas, peleamos ca Guardia Civil, todas esas cousas así. Pero agora, as novas generacións
son, o sea, é o meu punto de vista e a mellor pois, é partidario, non? Moi personalistas, moi egoístas, moi para si mismo. Non hai un criterio, unha conciencia de sociedade, de grupo, non existe. A mí para botellón sí, pero o resto non existe. Entonces, os gobernos saben moi ben o que teñen diante. A ver, como nova xeración que me identifico, é que o futuro é moi malo para nós. Quero dicir, se nos pinta todo mal. Entón, moitas veces, isto falo eu, o que penso que pode pasar, e imagino que tamén hai outras persoas que o pensan. Igual temos tan asumido que a situación vai a ser así, que é moi complicado, non? Evidentemente, o que creo que como conclusión desta conversa hai que sacar é que temos que tomar conciencia todos. Todos e ter coñecemento desta realidade, porque todos imos a chegar aí. Antes do que pensamos, a verdade. Sí, se te pasa volando. É unha realidade, non? Yo el otro día estaba pensando, creo, que nuestra generación, la de Manolo, la de Eloy, la mía, los que tenemos entre los 70 y 80 años, Sí. vamos a ser ¿cómo se llama? Un bypass, ¿no? Un punto de inflexión. Sí, un punto de inflexión. Fuimos los únicos que tuvimos una ilusión por nuestras libertades y fuimos la última, creo que fuimos la última generación que realmente ha sido libre, porque sabían dónde estaba el enemigo y contra lo que tenían que luchar. Y la gente joven en las universidades, en los estudios, fueron donde se gestaron toda la revolución y todos los cambios sociales que después ha habido. Y lo que viene detrás, ya no sé cómo llamarlo. O futuro que se nos pinta, claro, eu teño 26 anos, entón o futuro que a min se me pinta, sobre todo en clave económica, é moi diferente ao que, por exemplo, os meus pais, claro, pois vos poderíades ser os meus avós, pero tamén incluso os meus pais. Era un futuro pois algo máis esperanzador, pois a promesa dun futuro moito máis de bonanza económica, que con traballo se conseguía todo, e agora nós estamos vivindo que con 3 carreiras, un máster e demais non chegamos ao que temos que chegar, vemos que os salarios, tal e como comentábamos aquí, son moi baixos, que non chegamos quizáis ao que se nos prometía nas universidades, e logo hai moitas cousas que se nos deron feitas. Entón non tiñamos esa realidade que vos sí. No hay espíritu de lucha. Yo es que veo que no hay espíritu de lucha. No lo hay de claro, lucha para diferente. defender. Claro, estamos falando de este contexto. Claro, de este contexto de defender, sí, se lucharán otras cosas y demás, pero bueno, es que es una sociedad desgefinada la que veo yo ahora. Non é demostrado está que con loita se conseguen as cousas. A pasada fin de semana, creo que foi a fin de semana das manifestacións do noso país, porque foi da vivenda, foi tamén da sanidade pública, entón, bueno, imagino que pouco a pouco esa impronta chegará porque está demostrado que así se consiguen as cousas. Es de la única forma que se puede conseguir. Si no dices nada, es como un niño. Si llora y lo coges, pues ya deja de llorar. Entonces hai que interprétalo. Bueno, pois non sempre se consiguen as cousas con luita. Por varias razóns. Pero se corre peligro. No, porque tes 4 minutos, Tato. El tema de la lucha social tiene muchas vertientes y hablamos hace un rato del otro día en Santiago. Sí. Bueno, vamos, que aquello a mí me daba vergüenza. Me daba vergüenza ver que organizaron, había cuatro pelagatos allí. Pero de que manifestación estamos falando? De la de Sanidad de Santiago. Vale. La de Sanidad el otro día. O sea, o tema que temos encima da sanidade en Galicia, e ali habría 3-4 mil personas. Non había máis que a mí que non me conten historias, porque eu conozo o Obradoiro contra Santiago, fomos aí a centros de manifestacións e casi as contamos unhas por unhas. Ali habría 3-4 mil personas. E ademais, para, digamos, que se mirara que había xente, pois había grupos, agrupacións, pois a mellor de 10 ou de 15, outras de 4, e 3 metros entre elas, máis ou menos, non? Sí. Donde, claro, sí, pero a xente onde está? Onde estaba a xente? Con isto pechamos hoxe o programa porque non hai tempo para moito máis, pero creo que isto é unha reflexión moi importante para moitas persoas que nos escoitan porque, bueno, pois como digo, está vendo manifestacións por moitos motivos, hai que coñecer a realidade, hai que ter conciencia do que ven, do que houbo e dos motivos, sobre todo, porque hai que coñecer a historia. E, bueno, volvemos a falar en 2 semanas con outro tema diferente, pero sempre conectado, como sempre, coas pensións. E nada, Alfredo, Eloy e Tato, moitas grazas. Se me permites, rematamos co tema.
Sí. Dicíndovos aquilo que preguntache dúas veces e se pregunta, pois preguntades a novas generacións. A razón de que estemos aquí e persistamos é defender as pensións públicas. E agora mesmo, as pensións privadas, o fondo que chámalle como queiras, as públicas se defenden e se complementan se hai pelea a través dos presupostos do Estado, as públicas, as privadas, aí o tedes, os fondos de pensión, non lo rescata nadie, eso te lo admite la banca. E sabes a quen rescatan? E remato, porque daba un dato tato, un dos primeiros buracos polos que escapou o diñeiro dos nosos fondos de 60 e tantos millóns de euros que había ali, foron 33.000 millóns de euros para rescatar a banca na crisis cando a época de Rajoy. Que ainda non devolveron ningún euro e dixeron que eso se devolvía. Ni lo devolverá. E con eso remata. É dicir, Pois rematamos aí. defendamos o público e olvidaivos, eu polo menos a recomendación que facemos os vellos, os que temos experiencia. Que incluso algún que outro tiña o seu pequeno fondo, por si acaso, pero Claro. en mala hora. Pero cada un comeza a pensar porque no sí, seu. no, pero vamos, que non compensa. Bueno, pues Algún con día esta falaremos visión da festa tan do pueblo. boa volvemos a falar en 2 semanas. Moi ben. Moitas gracias. Bo día. tanto por ciento para llegar al retiro sin penas ni sufrimientos. O futuro é hoxe, un espazo de radio con Modepen.